O Concello de Ribeira continúa co proceso de dixitalización do seu arquivo municipal. Desta volta farao a través dun convenio coa Fundación Family Search, que catalogará miles de documentos. Estamos haciendo es digitalizar estos registros que se tienen, registros pues ya históricos en este caso. Siempre documentamos aquellos registros que ya son más de 100 años, que no se puedan tener ningún conflicto con lo que es la ley de protección de datos, como pueden ser licencias de enterramiento y de funciones, libros de cementerio o incluso quintas y expedientes. De igual forma, con lo que es conforme a lo que es la ley de protección de datos. Son fotografías a color con 300 píxeles por pulgada y los metadatos incluidos para que la búsqueda pueda ser muchísimo más fácil para llevar a cabo la investigación. Este proxecto dá continuidade ás distintas fases de dixitalización do arquivo acometidas en colaboración coa empresa Unaita. Comentarvos que o proxecto se centrou, como vos viña dicindo, na selección, na organización e na descripción de fondos documentais claves do arquivo municipal. O que fixemos foi describir esta documentación en base á NOGADA, que é a norma galega de descripción arquivística, e producimos o volcado desta descripción nunha plataforma ARCA, que é o programa de xestión que ten a Xunta de Galicia para os arquivos municipais. A nosa intervención estivo, por tanto, orientada a facilitar o acceso a esta información, a mellorar a xestión administrativa tamén desta información e a garantizar a conservación dos documentos a longo prazo. Unha vez finalizado o proxecto e compartidos os fondos na base de datos de Galiciana, o Concello habilitará tamén un apartado específico na web municipal para facilitar o acceso a toda a documentación. Estamos democratizando o acceso a ese arquivo municipal e gustaríame tamén, se me permiten, indicar que imos seguir traballando para que o arquivo municipal de Ribeira sexa un arquivo accesible a toda a poboación. En ese sentido, o noso seguinte reto é avanzar pois na creación dun apartado web propio onde se poidan consultar documentos, onde se poidan visualizar fotografías do noso concello.